Eu non son biólogo, pero encántame a biología, e encántanme os biólogos e os científicos, porque gracias ao seu traballo, descúbrensenos as maravillas do planeta, no que vivimos e da multitud de criaturas que forman parte del. Tampouco son ecologista, pero justa má xente que defende o noso planeta, que defende o mar, que defende a terra, que defende o aire que respiramos e a agua que bebemos, das agresións tan brutales que ás veces se cometen en contra deles. Tampouco formo parte de ningunha ONG, pero as ONGs e as persoas ecologistas das que vos falei antes retiran cada ano miles de toneladas de plásticos de todo tipo das nosas playas. Tampouco son actor nin publicista, porque as cousas que eu vos conto son cousas reais que forman parte do meu día a día, da miña vida de mariñeiro. Porque sí, eu son mariñeiro e moi orgulloso tanto de selo eu como dos meus compañeiros e compañeiras de profesión. E o que vedes que hoxe devolvemos ao mar son sentolas que teñen ova e, polo tanto, se veñen as nosas redes, debemos liberalas para que sigan criando, porque o máis bonito do mar non é ganar un salario ou pescar moitos quilos de peixe, sino poder defender o noso oficio, cuidando e protexendo quen nos dá de comer.